O PP de Ribeira presentaba esta mañá unha das súas grandes fichaxes para os municipais. O taekwondista Alex Vidal integrará a lista dos populares ribeirenses entre os 5 primeiros postos. O candidato Manuel Ruiz destacou a honestidade, compromiso e capacidade de superación do deportista, que se inicia na política municipal. Alex aceptou ir na nosa candidatura, vai a ser un dos números importantes dentro de esa candidatura. Para min, de verdad, parte do agradecimento que lle debo, é unha grandísima satisfacción, porque, de verdad, non só na súa faceta deportiva, se alguén nos ten enseñado que a base de constancia, de traballo, o que parece imposible non é posible, é Alex. Sin duda, trascende a súa figura moito máis que a da súa parroquia. Ele está ilusionado e nós estamos incluso máis ilusionados con el e co seu fichaje, e esperamos eso, que aporte todo o que pode aportar, que é traballo, que é honestidade, que é conocimiento do pueblo, da súa figura, de todo o que leva feito, e sin duda ahora nun campo como é o Concello, velo medrar e ver solucionar os seus problemas, eu creo que se vai a sentir identificado. Vidal asume este reto ilusionado co compromiso de traballar en favor da sociedade ribeirense como mostra da gratitude o apoio recibido durante toda a súa carreira deportiva. Eu penso que todo ese cariño que a xente me estuvo devolvendo estes anos, durante a miña carreira deportiva, dixeno sempre, en algún momento eu teria que devolver. É que mellor que devolverlo pois traballando para eles. Intentar facer unha ribeira moito máis bonita, unha ribeira que creza máis como cidade que somos, intentar solucionar todos esos problemas que teña, como dixo o alcalde, a miña parroquia, os cidadáns, escoitalos, e aprender dos millores. Levan moito tempo na política, que mellor que aprender dos que levan mandando moito tempo. Sei que os primeiros anos serán de aprendizaxe, queda moito que aprender, pero sí que intentarei dar, como sempre din, en todas as miñas facetas, tanto no deporte, como no traballo, como en todo, aprender e dar o 110% de min. Manuel Ruiz vai definindo así unha lista na que, aínda que se prevé algún cambio, manterá o seu equipo de confianza. O obxectivo é contar coa mellor candidatura de cara a aumentar o número de concelleiros e recuperar a maioría absoluta para favorecer así a gobernabilidade.